Facer da práctica deportiva unha actividade inclusiva é unha aposta firme do Club de Amigos do Baloncesto. Estes días están a desenvolver o seu campus de verán en Pontevedra, estreando ademais novo proxecto, o CAP Social. Iniciouse todo fai un ano, creamos o CAP Social, que é un pouco que estamos colaborando con Amizade e con Down Pontevedra, para axudar aos rapaces con algún tipo de discapacidade e incluílos no deporte. Eso é o que empezamos fai un ano e pouquiño a pouco pois vamos avanzando. É un proxecto que é ambicioso, pero é totalmente integrador, o sea, creo que vai ser unha referencia moi importante na cidade, ¿no? Na cancha non hai distincións. Os participantes do CAP e os usuarios das dúas asociacións conviven e gozan do deporte, compartindo diversión e aprendizaxe. O tema é que xoguen entre eles, non que xoguen os de Down por un lado e os do CAP por outro lado, non, que xoguen entre eles xuntos e que normalizar unha situación que debería estar normalizada. O proxecto é ambicioso. Este é o seu primeiro ano, pero dende o CAP xa pensan en facelo medrar. Traballan, por exemplo, na organización dun torneo con todas as asociacións de Down Galicia. A organizar un evento, unha concentración de Down Galicia, pois un torneo que todas as asociacións de Down poidan un día, pois, por exemplo, quedar aquí en Pontevedra e organizar un xogo onde xoguen, que pois eso, que compartan un tempo xuntos xogando a baloncesto. Presumimos de que Pontevedra é unha cidade moi inclusiva, unha cidade moi amável, e con estos actos pois estáse demostrando, non? Porque o obxectivo non é só facer deporte ou converterse no mellor xogador de baloncesto, é achegar os participantes ás diferentes realidades. Todo día viñeron a darnos unha charla, xente con discapacidade da Asociación Amizade. Despois, hoxe estiveron entrenando un pouco con nós uns da Asociación Síndrome de Down. Que dá igual como sean, que se pode xogar ao deporte sean como sean. E parece que a mensaxe está a calar ben fondo.